Somehow, Sornot, Dupliren y Sornot con Dupliren. Primeiro, Somehow, sen defensa, saio de vontade con paso transversal, estou protegido pola miña espada dunha posible defensa dele, estou metido detrás da lámina da miña espada. Somehow, se ele non actúa e fica oculto, podo meter oculto. Ben, a defensa dele pode ser meter a ponta sobre a miña lámina, cortando normalmente con Somehow tamén, para intentar defender. Eu entro con Somehow e ele intenta entrar a ponta. Outra vez. Entón, a miña defensa é Sornot subindo a box. Entro con Somehow, Sornot, outra vez. Unha. Perfecto. A alternativa na súa defensa sería, en vez de vir a meter a ponta, en vez de vir a meter a ponta, ele pode vir a afastar a miña ponta, no medio da miña espada. Nese caso, eu teño unha boa opción que é Dupliren. Deixo pasar o seu golpe e meto acompañado probablemente de paso coa esquerda, paso recto coa esquerda ou a de transversal. Mais unha. A idea é, mais unha. A idea é que o barrear defenda a mão. Eu estou a pasar do fío verdadeiro ao fío falso. Iso sería Dupliren. Entro cun primeiro half, cun primeiro tallo, e duplico por trás da súa lámina cun segundo. Estou xogando co equilibrio do corpo. No Somehow entro, proceso na perna direita, saindo de transversal a direita e entrando cos brazos contra a esquerda ou contra o centro, e no Dupliren estou a trasladar as mãos para a direita e o torso para a esquerda, afastándome da súa ponta e entrando por ese lado cos brazos. Sí? Mais un. E voltando ao Sornot, eu entro con Somehow, eu defendo para meter a ponta e eu subo a os para estocar. Eu leio e aparto a miña ponta, deixo pasar e entro en estocada. Mais unha. Transversal a direita. As mãos que estaban en máis ou menos flux na esquerda suben a ombros na esquerda para intentar meter o Sornot e unha vez que la paso a ponta paso por baixo e paso de ombros na esquerda a ombros na direita. Fundamental ir co forte contra a súa lámina. Mais unha. Para controlar a lámina. Mais unha. Establecer este control e evitar que ele poida reagir. E finalmente, cando eu fago o
o zorza word, entro con zorza, subo ox, si ele non vai contra a ponta, mas presiono no medio da espada, aquí hai unha ameaza, ele pode meter a ponta, sí? Entón, eu subo as mãos para non protexer, un slam, de sílabo neste caso, vai ser? Ou as mãos mesmo, de suma,